Quen dixo? O verdadeiramente importante é aquilo que cada persoa leva no seu interior. Jack o Destripador. Cal é o enemigo número 1 de as feas e de os feos? O espello. Que pasa se un elefante se queda quieto enriba dunha pata? Que o pato queda viúvo. Por que os peidos, ademais de facer ruido, cheiran? Para que os sordos tamén poidan disfrutalos. Cal é o peor que lle podía pasarle a un enano? Que a policía les diga alto. Cal é o colmo dun xorobado? Estudar dereito. Primeiro acto, aparece unha muller gorda en unha fraca. Segundo acto, como se titula a película? O que o vento se levou e o que non puido levar deixou. Cal é o animal despois de morto aínda dá voltas? O polo asado. A nai de María ten 5 fillas: Parta, Beta, Tita, Pota. E cal falta? María, mal pensados. En que se parece un pato viúvo e un pato coxo? En que os dous quedan sen pata? Que é o colmo dun sordo? Que a morrer lle adiquen un minuto de silencio. De que morreu o inventor da cama de pedra? Dun almohadazo. Cal é o animal que camina coas patas na cabeza? Os piollos. Que le dillo un piollo a un calvo? Non te agaches, no. Que eres malo. Que lle di unha uva verde a unha uva morada? Respira, idiota, respira. Como se di diarrea en África? Abunda la caca. ¿Por qué os gorilas teñen as narices tan grandes? Porque os dedos son